33 colectivos como confrarías, asociacións ecoloxistas e a plataforma en defensa da ría da Arousa únense para evitar que os lodos do Lérez acaben na boca da ría. Acaban de presentar alegacións ante Portos de Galicia para mellorar as condicións desta operación. Por motivos claramente económicos, de que a draga non se desplace 5 millas máis ao punto A, que é o que pide o sector do mar, porque é o que non está afectado polas correntes de afloramento. Esa é a proposta que defenden eles, o punto A fronte ao B, porque neste último o impacto medioambiental para a ría pode ser grave, tendo en conta que o lugar previsto para o vertido é a canle de entrada da ría. A pregunta do millón é: por que existe ese canal de entrada en dirección suroeste-noreste? Por que está gravado no fondo da ría ese canal de entrada? Evidentemente porque hubo unha erosión. E quen produciu a erosión? Ou a corrente de afloramento. Advirten que o depósito de 500.000 de metros cúbicos de áridos nese punto afectará a productividade da ría, favorecendo as mareas vermellas. Porque acaso o declive productivo da ría da Arousa se produce por influencia divina? Se produce por causas concretas, materiais. Entre elas, a contaminación. Neste caso, poñen o foco na presenza de mercurio nos lodos do Lérez pola actividade histórica del nosaense. Son actividades antigas e, por tanto, que previsiblemente van a estar en estratos inferiores. O problema, explican, é que se está a incumprir a normativa e as mostraxes se están a recoller das capas superficiais. Estou falando de mostras que se toman con unha culler, así con unha pequena draga que colle os 20 centímetros de arriba. Estou collendo os depósitos máis recentes. É un problema de sentido común. Ao mesmo tempo, piden que se garanta unha compensación ao sector marisqueiro no tempo que dure esta actuación, porque demandan, ademais, que se proíba a súa actividade durante os traballos de dragaxe.